Xa hai plans para o futuro da antiga sede de Facenda en Pontevedra. O Goberno do Estado iniciou hoxe a licitación da redacción do proxecto e da dirección das obras de rehabilitación para converter este edificio no conxunto do convento de San Francisco na nova sede do Arquivo Provincial Pontevedrés. Que tal? Moi boa noite. O edificio histórico en plena Praza da Ferrería levaba baleiro dende o ano 2014. De seguido lles ampliamos esta información antes titulares. Identificado o presunto autor de dúas agresións cometidas na noite do sábado en Ribeira en varios locais da movida nocturna. A Policía Local agarda as denuncias dos agredidos para proceder á súa detención. Boa sintonía entre Deputación de Pontevedra e Concello na segunda reunión da Comisión de Seguimento da Rehabilitación de Santa Clara. Hoxe confirmouse que o convento terá dous accesos, pola Praza de Barcelos e pola Rúa Santa Clara. O delegado do Goberno en Galicia supervisou o resultado da rexeneración da Ribeiriña na Pobra. O Goberno Central investiu 800.000 euros. O 1 de maio conmemórase dividido en Pontevedra. A semana pasada a CIGA xa anunciara a súa propia marcha e hoxe fixeron o mesmo Comisións Obreiras e UGT. Dende o 2022 estas dúas plataformas sindicais non van da man nesta xornada reivindicativa na cidade. O Club de Remo Cabo de Cruz fíxose con 6 medallas no Campeonato de España de Bateis. A competición desenvolveuse esta fin de semana na Pobra. Estamos nas novas do día. Comezamos. A Policía Local de Ribeira identificou o presunto autor de dúas agresións cometidas durante a noite do sábado na zona do Bandourío, onde se concentran varios locais da movida nocturna. Precisamente o primeiro dos episodios violentos aconteceu no interior dun bar, no que o presunto agresor golpeou ao camareiro dislocándolle un ombreiro. Posteriormente, xa no exterior, agrediu a outro mozo propinándolle varias labazadas. A declaración das dúas vítimas permitiu aos axentes identificar o autor dos feitos. Están a esperar agora de que os agredidos formalicen as correspondentes denuncias para proceder á súa detención. Xa está no cárcere o presunto autor do homicidio de Vilaxoán. O xulgado de instrucción número 3 de Vilagarcía decretou para el prisión provisional comunicada e sen fianza tras tomarlle declaración. Recordemos que o home está acusado de matar o seu cuñado tras acoitelalo no peito o pasado venres. O presunto homicida ten un importante historial delituoso con 74 detencións. Mesmo relacionaselle cun homicidio que se produciu cando estivo en prisión con anterioridade. A raíz do suceso do venres descubriuse a existencia dun narcopiso e os seus inquilinos tamén pasaron a disposición xudicial onte, acusados desta volta dun delito contra a saúde pública. Na vivenda de Vilaxoán foron localizados 200 pés de marihuana. Os dous detidos foron postos en liberdade. O Servizo Marítimo da Garda Civil, en colaboración con Gardacostas de Galicia, comisou esta pasada fin de semana 114 kilos de navalla e longueirón nos peiraos do Freixo e Porto do Son. O marisco comisado xa foi devolto ao mar na propia ría de Muros Noia, nunha zona próxima de onde fora extraído. Dous operativos conxuntos levados a cabo polo Servizo Marítimo da Garda Civil e Gardacostas de Galicia permitiu o comiso de 114 kilos de navalla e longueirón nos peiraos do Freixo e Porto do Son. Nos dous casos intentaban efectuar as descargas do marisco sen pasalas anteriormente pola lonxa. Ademais da incautación da mercadoría, procedeuse tamén á confección de sendas denuncias por supostas infraccións da Lei 11/2008 de Pesca de Galicia. Todo o marisco comisado xa foi devolto ao mar, na propia ría de Muros Noia, nunha zona próxima a onde foi extraído. A antiga sede de Facenda en Pontevedra acollerá o Arquivo Histórico Provincial. Así o confirmou o subdelegado do Goberno na cidade co anuncio do inicio da licitación por parte do Goberno do Estado da redacción do proxecto. Abel Losada informou de que o Ministerio de Cultura e Deporte licitou o contrato para a redacción do proxecto e a dirección das obras de rehabilitación por case 1,3 millóns de euros. Segundo Losada, a xestión supón un avance na materialización dunha antiga demanda dos pontevedreses. O prazo para
presentar ofertas permanecerá aberto ata o 25 de xuño. De xeito paralelo, dende a semana pasada está en marcha outra licitación para a reparación integral da cuberta deste edificio, desta volta por case 600.000 euros. O Arquivo Histórico Provincial de Pontevedra está dende 1960 na Casa dos Fonseca, no Paseo de Colón. O edificio quedou pequeno para acoller todos os seus fondos que dende o 2001 espállanse tamén por varios baixos alugados. Entendemento entre a Deputación e o Concello de Pontevedra na segunda reunión da Comisión de Seguimento do Convenio do Proxecto de Santa Clara. No encontro celebrado esta mañá houbo varios avances. Entre eles acordáronse as liñas mestras para poñer en marcha os dous novos accesos ao recinto e os xardíns, a Praza de Barcelos e a Rúa Santa Clara. Estarán recollidos no proxecto que está a elaborar o Estudo de Arquitectura Nietos Ovejano e que entregará a finais de maio ou principios de xuño. A boa sintonía e o entendemento entre a Deputación e o Concello de Pontevedra marcaron a segunda reunión da Comisión de Seguimento da Rehabilitación de Santa Clara. Es un ejemplo de cooperación entre dos instituciones que además con unas relaciones fluidas en este y otros términos. Por lo tanto, yo estoy muy contento. Y además, aparte de eso, es que hay buena sintonía. Parece que se desatrancou, non? O sea, parece que hubo un cambio que cual ratificar é de sabios. Unha das novidades sobre o proxecto é a referente aos accesos ao convento. Terá dous, un pola Praza de Barcelos e outro pola Rúa Santa Clara. No primeiro caso está pendente concretar cal será a solución que se adopte, aínda que todo apunta a que invadirá parte da praza. A segunda entrada pola súa banda será pola Casa das Obras Misionais Pontificias. Actualmente a Deputación está en trámites co Arcebispado de Santiago para a súa compra. Pola súa banda o Concello xa se ofreceu a ceder un xardín da súa titularidade situado na contorna. Es que estamos ante un reto histórico. Nunca la Diputación de Pontevedra se ha involucrado en un tema tan complejo como la rehabilitación de un convento afectado por patrimonio, afectado por la normativa urbanística, con tantas obras de arte, para un uso museístico, y eso con un intento de abrir los jardines a unha ciudad e unha plaza céntrica. Ademais, na reunión da Comisión, o Concello de Pontevedra tamén confirmou a súa disposición a colaborar económicamente nalgúns dos aspectos da rehabilitación do convento, como é o caso dos accesos. En Barcelos deixamos a parte de baixo de Barcelos, non se fixo, precisamente para, non, porque estaba pendiente isto. Entonces, bueno, a ver que proxecto presentan e demais, bueno, se hai que colaborar económicamente para facer eso, ou non a parte da zona verde, se hai que hai algunha previsión por parte do proxecto que presente Nietos Ovejano, o que diga patrimonio, pois estaría disposto a facelo, porque, bueno, en estes momentos, como sabedes, hai uns remanentes de cerca de 20 millóns. Segundo Domínguez, está previsto que o estudo que se encarga da rehabilitación Nietos Ovejano entregue un proxecto básico moi avanzado a finais de maio ou principios de xuño. En canto aos prazos, o vicepresidente amosouse convencido de que aínda hai posibilidades de que a rehabilitación de Santa Clara estea rematada no 2027. O delegado do Goberno en Galicia desprazouse ata a Pobra para comprobar o resultado das obras de rexeneración no bordo litoral da Ribeiriña. Esta actuación, na que o Goberno Central investiu preto de 800.000 euros, supuxo a demolición da antiga fábrica da Onza de Oro e a recuperación do espazo degradado cunha senda peonil e un miradoiro. A zona da Ribeiriña, de gran valor paisaxístico e ambiental, atopábase moi degradada pola presenza de antigas fábricas conserveiras en zona de dominio público marítimo terrestre. Unha delas, a da Onza de Oro, foi demolida e recuperouse o espazo no que se atopaba cun proxecto integrador e respetuoso co medio ambiente. É unha recuperación medioambiental do que era o muelle da antiga Onza de Ouro, no que se levan investido pois ni máis ni menos que 800.000 euros. 800.000 euros que é para recuperar toda esta zona para o disfrute de todos os veciños e veciñas de Pobra, pero para todos os galegos e galegas que queiran a vir disfrutar deste extraordinario paisaxe. Eu creo que é un asunto máis, é un punto máis de colaboración entre o Goberno de España e neste caso a Pobra do Caramiñal. Unha colaboración que nos últimos anos ven deixado uns investimentos por casi 5 millóns de euros de valor. A intención do Goberno da Pobra é seguir nesta liña coa demolición da nave da Dasa, que aínda permanece na zona, en estado de abandono, supoñendo un obstáculo para a recuperación integral desta zona costeira. Posibilitou a recuperación dunha parte da praia oculta ata o de agora, non? Que polo recheo
que se fixera no seu día para as actividades que se realizaban nas factorías que existían aquí. Contamos agora cunha amplia superficie para pasear a carón do mar e agardamos que nun futuro se poda incrementar. Como xa dixera a principio de ano, cando se acercou a subdelegada do Goberno para comprobar o avance desta obra, a nave de Adasa é a estrutura que queda en pé e o Concello, desde logo, aposta polo seu derribo. Seguimos traballando niso, aínda que sabemos que non é algo doado debido ás circunstancias que presenta esta propiedade privada. Non é esta a única actuación que o Executivo local desenvolveu para poñer en valor o núcleo da Ribeiriña. Nos últimos anos procedeu tamén ao acondicionamento da contorna do Centro Sociocultural e a dotación de novos servizos e programas de dinamización do rural. O BNG levará novamente ao Parlamento a través da súa deputada Rosana Pérez unha batería de iniciativas para reclamar á Consellería do Mar que tome medidas para frear a caída de tráfico e descarga de túnidos no porto comercial da Pobra. Nunha proposición non de lei rexistrada para ser debatida no Pleno do Parlamento, Rosana Pérez pide ademais ao Executivo galego que contacte coas empresas consignatarias que operan neste porto para estudar as consecuencias que xa está a ter a reducción da descarga de túnidos e as posibles alternativas á mesma, atraendo novas mercadorías. Facemos unha pausa para a publicidade e voltamos de contado. En Pontevedra, 1 de maio, celebrarase sen unidade sindical. A semana pasada a CIGA xa anunciara a súa propia marcha e hoxe fixeron o mesmo Comisións Obreiras e UGT. Dende o 2022, estas dúas plataformas sindicais non van da man nesta xornada reivindicativa. Bueno, nos apostamos por un modelo de desenvolvemento do tecido empresarial na comarca de Pontevedra que non o comparto o UGT, nin o comparto a CIGA. Hai prácticas da UGT que nós non compartimos nin compartiremos en absoluto e que nos distancian hoxe e que nos distanciarán mañán. Se eu quero expoñer ou buscar disculpas, excusas para coller e para non participar, podo coller e buscar moitas, pero non me parecen de peso nin de trascendencia. Se iso é así, non teñen nin peso nin trascendencia. E que temos diferencias. Evidentemente, claro, como non vamos a ter diferencias. Eles son comisións e nós somos UGT. Pero temos algo de unidade. E a unidade é esta que acabo de dicir agora. Mira, é protexer o contrato de traballo, repartir marxes empresariais, seguir mellorando emprego e salarios, reducir xornada e cuidar a clase traballadora. Así, a manifestación convocada por Comisións Obreiras comezará ás 11:30 da mañá no Hospital Provincial para rematar na Praza da Pedreira. Entre as reivindicacións do sindicato para esta xornada está a mellora do marco legislativo para os contratos a tempo parcial e os fixos discontinuos, a redución da xornada, unha reforma legislativa das mutuas e a mellora dos salarios. Tamén reivindican unha estrategia de cuidados de persoas maiores, sanidade pública e un reforzo dos servizos públicos. En canto a UGT, a súa manifestación comezará ás 12 do mediodía na Praza da Ferrería para rematar na Praza de España. Dende o sindicato defenden que a situación social e laboral debe mellorar, polo que apostan por subir o nivel económico. Demandan o incremento da dotación da Inspección de Traballo, tanto en persoal como en medios materiais, e poñen o foco especialmente en algunhas das empresas do sector servizos. Reclaman ademais unha redución da xornada laboral. O profesor e escritor de Dodro, Anxo Angueira, presidente ademais da Fundación Rosalía de Castro, xa conta con cadeira na Real Academia Galega. Ocupa o posto que quedará vacante na institución en marzo de 2023, tralo falecemento do tamén escritor Salvador García Bodaño. O acto oficial do seu ingreso na Academia das Letras tiña lugar este pasado sábado nun ateigado auditorio da Casa de Cultura de Padrón, no que non faltaron, ademais dos académicos, autoridades locais, familiares, amigos e veciños en xeral. Como non
Non podía ser doutro xeito. O seu discurso de ingreso versou sobre Rosalía de Castro, unha autora moi presente na súa obra, e en concreto sobre a súa poética da luz. O xa académico da Real Academia Galega fondou unha produción literaria da escritora padronesa, deténdose especialmente en dúas das súas obras e cadras máis coñecidas, Cantares Gallegos e Follas Novas. O barrio da Parda en Pontevedra prepárase para celebrar a primavera como merece. O vindeiro 4 de maio celebrarase a Festa da Primavera, organizada pola Asociación de Comerciantes e Pequenos Empresarios da zona. Será a segunda edición do evento que o ano pasado tivo unha gran acollida entre a veciñanza. A posibilidade de poñer en valor a vida de barrio. E a vida de barrio, e no barrio da Parda, ofrece moitísimas oportunidades. É un barrio con uns equipamentos importantes para a cativada, para os nenos e para as nenas, e é un barrio rico en comercio local. De feito, eu creo que se pode facer prácticamente vida sin sair do barrio. Surgimos precisamente para esto, para darle visibilidad sobre todo a los comercios, que los comercios se conozcan muchas veces entre sí, que hablen entre ellos, porque de esta manera se generan sinergias, ¿no? As actividades comezarán o 3 de maio ás 8 da tarde coa proxección da película Mapca, Guardiana del Bosque, no Centro Leste. Aquí, xo día 4, celebraránse varios obradoiros e charlas dos negocios do barrio entre as 10 da mañá e as 2 da tarde. A programación completarase na rúa Pintor Laxeiro, onde se organizarán diferentes xogos tradicionais para toda a familia. Pola tarde, continuarán nesta rúa as atraccións infantís con fotocall 360, obradoiros de grafiti e mesmo un touro mecánico. Tamén no Parque dos Outos haberá hinchables e celebrarase unha escape room. Para participar nas actividades haberá que presentar un ticket de compra no comercio local desta semana. The Rapans gañou o certame de bandas Último Acorde por Johnny Walker, celebrado esta fin de semana no Withing Center de Madrid. O grupo Muradán alzouse co triunfo tras interpretar un tema propio, La Mítica, e unha versión de La Farsante de Ozuna. Tras o espectáculo xurado composto pola artista Cris Fuertes, o produtor musical Guille Mostaza e o músico Noni Meyers, cantante de Lori Meyers, escolleu por unanimidade a The Rapans entre os 4 finalistas. Os Muradáns competían con Éxtasis, Marenitas e Venturi. O Porto da Pobra do Caramiñal acolleu esta pasada fin de semana o Campeonato de España de Bateis. A competición tivo un claro dominador, Cabo de Cruz. Os crucenses fixéronse con 6 medallas, demostrando unha vez máis que conta cunha das mellores canteiras de España. Cabo de Cruz foi o claro dominador nos Campeonatos de España de Bateis, celebrados esta pasada fin de semana na Pobra, nos que tomaron parte máis dun cento de embarcacións, chegadas ademais de Galicia, doutras comunidades, como é o caso do País Vasco, Asturias ou Cantabria. O club boirense demostrou o seu potencial facéndose con 6 medallas, 2 títulos nacionais, en categoría infantil feminina e en sénior masculino. A estes 2 ouros, os crucenses sumaron tamén 2 subcampeonatos nas categorías cadete feminina e masculina e outros 2 terceiros postos, ambas en infantís. Destacar tamén o triunfo de Mecos en infantil masculino, Robaleira en xuvenil feminina, Cangas en alevín masculino e Chapela, que se fixo con 2 bandeiras, en xuvenil masculino e tamén na sénior feminina. O ciclismo volve este 1 de maio a Cambados. A vila acolle a 11ª edición da Ruta do Albariño, reunindo a 14 equipos e máis dun cento de participantes da categoría júnior. A proba comezará ás 10:30 da mañá dende a Avenida de Galicia. O pelotón pasará por Ribadumia, Meis e Meaño e cubrirá unha distancia total de 106 metros. Que o deporte, sempre o digo, sempre o direi, non repercute só a nivel mocidade, estar sans, senón que a nivel local deixa cartos, un retorno económico, polo que estamos encantados. Temos que agradecer tanto ao clube local como á Federación Galega de Ciclismo que contaran con Cambados un ano máis. En cuanto a la composición de la parrilla de salida, son unos 14 equipos aproximadamente, en torno a 100-120 participantes, y la categoría es categoría junior, ya como comentó antes nuestro compañero Óscar. Hay equipos tanto a nivel nacional, de distintas comunidades autónomas, como a nivel internacional, de principalmente Portugal y de nuestro país vecino, que además es uno de los colaboradores en lo que se estructura COP a nivel carrera.
Ata aquí chegou esta edición das Novas do Día. A actualidade volve mañá a Canal Rías Baixas a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.